Rescatados os tripulantes do buque galego Playa Zara 2 logo de encallar no Pacífico, outras nove tripulantes están en perfecto estado. Eran as 4 menos cuarto da tarde de onte cando se alertou dun naufraxo en augas próximas a Illas Fiji no Pacífico. O barco vigués Playa Zara 2 encallara rematándose mi afundido. Despregouse un operativo de salvamento que finalizou antes das 7 da tarde co rescate dos 19 tripulantes rescatados por outro buque propiedade dun resort turístico da zona. Todos atopan en perfecto estado. Mostrar a tranquilidade porque todos os, a súa tripulación está en bon estado, polo tanto xa é un alivio e a tranquilidade que hoxe que tamén quero dar e transmitir nos puxemos en contacto e me puxen en contacto personalmente con un, dos eh, propietarios eh, deste barco e así tamén mo, mo transmiteu, polo tanto, bueno, ahora xa, xa sabida esa noticia eu creo que xa é a tranquilidade para todos nós e agora un pouco seguiremos en contacto con eles para, bueno, para ver tamén en que se les pode botar unha mano Segundo se apunta, o pesqueiro con porto base nas palmas e de armadora viguesa quedou encallado nun banco de area e comezou a fundirse. E eh, eh, bueno, e aí surgiron os problemas, entonces bueno, parece ser que se virou, parece ser que tamén querían intentar poñelo outra vez a flote, pero bueno, se vai ser complicado. Pero bueno, xa, a tripulación está ben, Todos tranquilos. Debido á situación, o tazónove mariñeiros abandonaron o pesqueiro en dúas balsas salvavidas antes de ser recollidos por unha embarcación empregada para trasladar a turistas entre distintas illas.